pois a verdade que cando me chamaron alucinei un pouco, non? Por que tal? Non sei, depois xa mirei un pouco, bueno, un pouco era interesante ser un par de rollos de Lois, non? Desos, dos que estaba facendo con Ondas Marcenot este ano tal. E realmente era un caramelinho, non? Neste ano, con todo que choveu, non? A Hard Rain Is Gonna Fall, que dicía Dylan, pode estar aquí, non? Coa peña que estivo, tanto a dun lado como a do outro, e poder dicir aí un par de cousas, non? A min, a verdade, me pareceu un caramelinho, moi, moi a justo. Si, non, eu de feito, o que máis me gustou foron as do púlpito, non? Si, as de topei que, bueno, todo o mundo estuvo moi ben, non? Keizan, tal, e Keipo estuvo moi ben, non? Aí, porque ademais non falou de máis nada que, do que quería dicir, non? E desde logo o Manolo, non? Manolo Bragado puso aí, o sea, con elegancia, desde o seu sitio, non? Desde a súa posición, pero dicindo as cousas como hai que dicilas, soltou, non? E, de feito, diño un aplauso grandísimo porque me pareceu que estuvo moi ben, non? Pois, claro, pois son os retos que ten a cultura galega, non? Supoño, en sí, é dicir, somos unha cultura arrombada contra a marxe, non? Dicir, somos unha cultura onde o único que se fixo no ano Lois, non? Dende as instancias oficiais, foi sacar unha edición bilingüe da obra completa, cosa que xa existía, non? Dicir, evidentemente estamos arrombados contra a marxe. A min, bueno, pareceme que xa que pasou isto, non? Que non é desexable en ningún momento e nunca, porque estamos nunha situación moi, moi, moi fodida, non? Que dicir, o proceso de sustitución, non? Lingüística segue e erosionase e velo, non? Vas aos institutos, xa non das cidades, non das vilas, e velo, e realmente dá dor de corazón, non? Dicir, non se está reaccionando, estamos indo cara atrás, non? Iso non pode ser, dicir, é agora ou nunca, realmente a urxencia é real, non? Non vale sacar portadas da Voz de Galicia, sabes, poñendo o mismo nivel o galego castelán, porque non é verdad. Quer dizer, aquí estás erosionando a terra que pisamos, e hai que reaccionar xa. Dentro desa situación que nos arromben contra a marxe, nos fagan punkis, pois a mín parece interesante, non? Que cada vez máis xente renuncie a chupar do teto, non? Conscientemente, non? Que se desmarque, como pasou hoxe, non? Sí, eso me parece súper interesante. Pago fincapé neste inverno tan longo. Non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.